Compostela por plantel é o mellor equipo que a Unión Deportiva Logroñés, pero sei que é un campo difícil, que o Logroñés ten un moi bo equipo, ten un bo adestrador, ten moi bons futbolistas, pero o Compostela montou un equipo tremendo para esta categoría. Perder por 3-0, sobre todo as ocasións que tuvo o Logroñés, pois sí que me sorprendeu un pouco. Ian? Vou dicir lo mismo, repítome que as primeiras xornadas tampouco podes te quedar co que vai ser a imaxe a mellor da temporada. O exemplo claro é o Racing do ano pasado, claro, que sumastes un punto ou dous nas 4 primeiras xornadas e despois fostes equipo sempre de fase de ascenso. Entonces hai que esperar un pouco, creo que hai que esperar un pouco máis para ver onde vai estar cada equipo na clasificación, pero bueno, o resultado sí que é sorprendente. A derrota pode pasar, vais ao campo do Logroñés, un equipo que vai estar arriba, pois pode pasar, pero un 3-0 non me esperaba. Sobre todo, houve unha xogada que marcou o partido. Estamos a ver que tivo moitas oportunidades a Unión Deportiva Logroñés, pero houve unha xogada que marcou o partido que foi ese primeiro tanto, último minuto da primeira metade, e sempre un momento, bueno, que coincide todos os adestradores, últimos 5 minutos da primeira parte, primeiros 5 minutos da segunda, esos son momentos que hai que guardar. Sí, tens que tratar de controlarlos, pero tampouco é nada, non é nada doado, porque senón non habría goles, e sin embargo sai. E ademais, como equipos... Tuveron moitas ocasións, porque Pato fixo moitas oportunidades, impresionantes, moitas oportunidades. Bueno, igual lle faltou un pouco esa frescura ofensiva. Tamén o Compostela é un equipo que vai necesitar tempo, acoplamento, porque hai moita renovación. Sí, hai moita renovación. Truxo futbolistas de moitísimo nombre, moi bons futbolistas, pero evidentemente necesitan tamén un acoplamento, claro. Ese é o primeiro gol do partido, que dicíamos, última xogada do primeiro tempo, marcado por Pera Milla. Esta Unión Deportiva Logroñés que o ano pasado se meteu aí arriba e que esta temporada, vamos, o ano pasado eu creo que xa non ían de tapados, porque todo o mundo sabíades que iban estar arriba, e este ano eu creo que menos aínda, que teñen un objetivo claro de subir a segunda división. Sí, sin dúbida vai ser un equipo que vai estar aí, porque o objetivo primordial deles pois é tratar de ascender. A verdade é que fixeron un equipo para tratar de conseguilo, pero volvo a repetir o de antes, que os presupostos aquí tes que estar moi... Tienes o dos presupostos, pero ano pasado Oviedo... Sí, pero Oviedo... 3 millóns de euros. Correcto, ascendeu, sí, pero Oviedo canto... Pero mira, agora puxéchesme moi ben. O Oviedo canto tempo levaba en segunda B, con presupostos impresionantes para a categoría. Non era capaz. Non era capaz. Moi complicado, porque tes que acertar en segunda B, acertar nas fichaxes non é nada doado, incluso tendo moitos cartos. Bueno, se estamos a ver este Logroñés, é curioso, Ian, porque é un equipo, é un bo equipo, un equipazo, pero non acaba de enganchar a xente da Rioxa. Pouco, digamos, que é o... Non sei se... A pregunta, Gus, que sei que estás posto nesto. Este é o Logroñés herdeiro do Logroñés? Golazo de Jordan. Este, un Logroñés, subiu hai uns anos o Barea, creo que son 6 ou 7 anos, e o dono dunha empresa moi potente da Rioxa, non sei se podemos dicir o nome por aquilo de publicidade, patrocina tamén un equipo de balonmán, así a xente xa se vai a ter claro, comprou o equipo e cambiou o nome, porque o Clube Deportivo Logroñés originario estaba de capa caída. O que pasa é que a afección nunca acabou de ver nesta Unión Deportiva Logroñés o sucesor... Entón, a Sociedade Deportiva Logroñés, que está por debaixo noutra categoría, é outra cousa. Ese equipo comprou o escudo... Que lío. Sí, é un lío. Realmente son forzas divididas e afeccións divididas. Eu creo que na Rioxa hai cartos, entidade suficiente e campo para ter un equipo moito máis arriba. Bueno, o que estamos a ver é que o 3-0 é un resultado xusto. Un resultado xusto, non podemos falar nin de mala sorte, nin de oportunidades perdidas. Por lo que se ve aquí, pois o Logroñés tuvo moitísimas ocasións de gol. Moitas. De feito, o mellor do Compostela foi Pato. Bueno, pois pouco a pouco, supoñemos que o Compostela irá rodando. Estamos na primeira xornada, como están a dicir tanto Luisito como Ian durante o programa, e é lógico tamén que se produzan resultados inagardados. Bueno, o que pasa é que este equipo, o Logroñés dame moito, bueno, non vou dicir moito medo, pero... Dame moito respeto. Non sei se dicir incluso máis que o Racing de Santander. Bueno, pois 3-0 nas gaunas e mal comezo da Sociedade Deportiva Compostela. Agardemos que revirta a situación xa vindeira fin de semana.